This one or this one? Esta imaxe volverá por fin a repetirse. O Centro de Inmersión Lingüística dos Peares en Carballedo recibirá este outono a varios grupos de alumnado de distintos centros educativos. Rapaces e rapazas do Sabiñao e de Monforte, entre outros centros, realizarán unha estadía para a aprendizaxe do inglés. En total serán 9 centros da provincia os beneficiarios destas English Week organizadas pola Consellería de Educación no poboado da Hidroeléctrica, a carón da presa, habilitado para tal fin. Este proxecto de estadías semanais está enmarcado dentro da Estrategia Galega de Linguas Estranxeiras e do Lingüe 2020. A convocatoria desenvolverase en 10 quendas dunha semana entre o vindeiro domingo 7 de outubro e o 15 de decembro. O alumnado lucense que poderá participar pertence aos CIP plurilingües de San Miguel de Paradela e Santa Rita de Viveiro, CPI Tino Grandío de Guntín, CPR Nosa Señora do Pilar de Foz e CPR La Merced de Sarria. Tamén o IES Río Cabe de Monforte de Lemos, o IES Enrique Muruais da Pontenova, o CPI Doutor López Suárez do Sabiñao e IES de Becerreá. As estadías serán gratuitas para as familias, xa que a Consellería asume o custo dos gastos de docencia e material escolar, mantemento e aloxamento dos rapaces, contratación dos monitores que os acompañan, actividades culturais, complementarias e deportivas dos cursos, certificados e seguros correspondentes. Os estudantes pasarán unha semana nun campamento con profesores e monitores nativos en inglés, onde compaxinarán as actividades formativas con outras de carácter lúdico. O obxectivo principal é proporcionar aos escolares unha actividade de inmersión lingüística que lles permita mellorar as súas destrezas de comprensión e expresión oral en lingua inglesa. Para iso, organízanse tanto actividades académicas como outras de tempo libre e obradoiros, promovendo a comunicación en lingua inglesa entre os participantes. Para a selección dos centros participantes establécense unha serie de requisitos entre os que priman cuestións como os ámbitos rurais ou os contornos socioeconómicos menos favorecidos. O Concello de Carballedo ten valorado esta actividade como un xeito de promocionar a localidade e os 4 municipios que integran o Consorcio dos Peares.